Pero esquecestes pescudar o máis importante sobre min. Non me derrotaredes. O factor máis importante é que Son Goku é un superguerreiro do espacio. Un superguerreiro. Pois sinto, pero se todo o que sabedes de min é de antes de ir a Namek, ides levar unha sorpresa. Faime caso. Os datos do teu modelo non están calibrados para un Super Saiyan. Un Super Saiyan. Ah!